Estas caras entusiasmadas son as dos alumnos e alumnas do Colexio Mestre Vide de Ourense. Hoxe deixaban a rutina das aulas para converterse en xornalistas. Chegaban cunha idea un tanto distorsionada do que é o traballo na televisión. Forman parte desa xeración que xa non a consume do mesmo xeito. Así que a mellor maneira de ensinarlles como vai isto da tele era cedéndolles as nosas cadeiras. Ola, benvidos ao noso informativo Noticias Ourense. Os alumnos do Colexio Mestre Vide visitamos hoxe as instalacións de Telemiño. Mentres un grupo comprobaba como se traballaba na tele, outros coñecíamos a redacción do periódico La Región. Ademais de sentarse na mesa do informativo, tamén quixeron probar coa información deportiva. Hola, ¿qué tal? El COP encajó su tercera derrota consecutiva y visita al Zamora buscando una victoria que rompa la dinámica y lo mantenga cerca de los 8 mejores. Este sábado, día 8, Más Deporte organiza una jornada de iniciación a la orientación deportiva en Arrúa. E, por suposto, o que máis lles fascina cada vez que entran en plató, atreverse co mapa do tempo. Imos agora coa información do tempo. Estes días vai haber nubes e claros. As temperaturas mínimas están en Xizo e Limia e Verín, con menos 2 grados. E as máximas en Ourense, con 17 grados. Outro grupo encargaríase de presentar o xornal escolar desta semana, así que familias, atentas ao programa que se estrea este sábado.